O Nadal era unha boa época para os comercios xa que aumentaban as súas vendas debido a tan sinaladas datas. Nos últimos anos esta tendencia está cambiando e afectando ao pequeno comercio das vilas como Vila García, tal e como sinalou a presidenta de Zona Aberta, Rocío Louzán. O tema do Black Friday creo que fixo morrer as festas de Nadal como tal. Agora mesmo todo, non só o tema do Black Friday, que eu penso que un 75% de causa, non? deste malas ventas en Nadal no mes de diciembre, e aparte que, que o feito de que as rebaixas agora mesmo pois estén un pouco descolocadas e descoordinadas ou desordenadas, pois fai que a xente espere ao último momento para mercar, non é como antes que planificaban as compras e o facían pois durante todo o mes de decembro. Dende a Asociación de Comerciantes de Vila García non o dubidan e chegarán a onde faga falta para que se teña en conta a situación do pequeno comercio en canto a estas accións comerciais promovidas polas grandes cabeceiras. Pero nos creemos que despois de Nadal vamos a ter que volver a retomar o tema das negociacións ou das reunións con outro tipo de asociacións, para que todo isto chegue, pois evidentemente á Xunta e ao Estado, e o cambio teña que ser xa, porque non pode ser así. Con todo, os comerciantes da vila ainda confían que estes días que quedan poidan ao menos registrar un maior movemento debido a tan sinaladas datas. A Federación Provincial do Comercio xa cifrou aí unhas semanas nun 8% menos o gasto xerado. Segundo os datos facilitados por esta organización, cada arausá gastará de media uns 335 € durante o Nadal.